Esta mañá foi presentado no Concello unha nova edición do Obradoiro na Vila do Mañá, un proxecto pioneiro que arrancou en Rianxo alá polo ano 2016 e que logo se exportou con grande éxito a outras localidades galegas e mesmo a Brasil, da man da Universidade Presbiteriana Mackenzie. A iniciativa desenvolverase a vindeira semana, do 11 ao 14 de xullo. É desolador cando empezamos un dos talleres e lle pedimos aos nenos que nos conten que é o máis importante da sociedade, enmarcarnos o McDonald's ou enmarcarnos o Mercadona. Aquí en Rianxo levamos unha grata sorpresa porque nos foron enmarcar os señores a Faladoiro. Creo que é necesario que dende pequenos coñezamos a nosa ciudad para o día de mañá poder participar nela. Se non os procesos participativos, se eu non coñezo onde vivo, se eu non coñezo onde habito, se eu non coñezo a miña entorna, que vou facer o día de mañá por moito que me permitas participar? Pensar no meu beneficio propio. Este ano o Obradoiro levará por título Na Vila do Mañá hai mulleres, realizándose paralelamente ao Obradoiro cos nenos, unhas xornadas nas que tomarán parte unhas 10 arquitectas, que ofrecerán a súa visión sobre como debe ser o urbanismo do futuro. Engadimos este ano eu chamolle unha moi boa oportunidade tamén de incorporar o mundo das mulleres arquitectas, das mulleres que fan urbanismo, das mulleres que deciden no ámbito urbanístico. Haberá unha mesa de traballo dividida en dúas partes, servizos públicos e docencia e investigación, onde van participar arquitectas, urbanistas e persoas que coñecen diferentes experiencias, incluso xa comentará ela do ámbito internacional, neste caso do Brasil, e falaremos de diferentes estamentos ou lugares onde se están desenvolvendo experiencias feitas, pensadas por mulleres.